Os animais domésticos non son produtos de consumo, algo que parecemos esquecer cando chega o Nadal e pensamos nas mascotas como un regalo máis. A xente ven aquí, claro, fan regaliños, os cans son moi bonitos, pero claro, chegan ás casas e hai que queren unha educación, un tratamento, uns gastos, e a xente a ver eso bota máis a cabeza e di non. E claro, hai que adaptalos tamén ao carácter deles. Non é chegar a casa e o que te obedezca todo o que vas a decir ti, pensa que é como nas películas, ou si. Para concienciar sobre o errado desta práctica, na protectora os palleiros limitan as adopcións nesta época. Eu recordo que aquí en Reyes, pola temporada de Reyes, viña xente que tiñas que paralos porque se sabías que dali a un par de meses ou un ano, devolvíanchos. Dende a Canceira tomaron esta medida tras anos comprobando como se adoptaban cachorros durante estas datas para logo devolvelos no primeiro trimestre do ano. Xa de anos atrás, que pasaba o mesmo. Despois de pasar uns meses, devolvenchos, porque claro, fan as necesidades na casa, tens que enseñalos, porque a maioría aprenden rápido. Outros se marchan, pero claro, a xente como virar, hai que pasar traballo a pasealos, hai que traerles pienso, leválos ao veterinario, claro, xa lle moito. Lembran que cans e gatos precisan cuidados e adaptarse aos fogares de acollida, polo que cando se toma a decisión de adoptar debe facerse de maneira consciente e non por impulso. Pois que pense que o can non é un xoguete xa, o primeiro, porque os cans son como persoas, son máis da familia. Eu sei non porque sempre tuve agora unha pequeniña, pero se me falta ela, perdes un amigo. É dicirlle eso non, que, oye, se veñen para adoptar, que veñan concienciados de que levan un familiar máis. Asociacións animalistas como a Libera tamén desenvolven campañas especiais durante o Nadal para concienciar sobre a responsabilidade que supón ter unha mascota. Baixo o lema "Non son un agasallo", pretenden disuadir de mercar animais domésticos como a regalo.